Os caldos de terras de Azorei xa poden levar o selo de Galicia Calidade. A Adega recibiu oficialmente de mans do conselleiro de Industria, que visitou as súas instalacións no Concello de Meis. O que intenta estar ao servizo das empresas para axudarlles nesa estrategia de internacionalización e, sobre todo, que a través de Galicia Calidade poder sumar eses dous elementos que están intrínsecos nos nosos produtos, non? Que é esa calidade, pero ao mesmo tempo esa vinculación co territorio. Do case centenar de empresas que forman parte de Galicia Calidade, 14 son adegas das 5 denominacións de orixe galegas. Terras de Azorei xa é unha máis, que aposta por este selo para respaldar a calidade dos seus caldos. No mundo hai grandes viños de calidade, pero nós cando presentamos os nosos viños de Terra de Azorei, Pazo Torrado ou Nai, decimos, non só está bebendo un gran viño, detrás del está Galicia, as súas paisaxes, a súa cultura, os seus valores, as súas persoas. Para nós, eso é o noso viño Terra de Azorei e é Galicia Calidade. Conde tamén felicitou a Adega pola renovación integral que están a construir ao redor do seu proxecto. A intención de Terras de Azorei é de camiñar cara a Adega 4.0, mellorando a súa produción e ofrecendo unha trazabilidade cada vez máis exacta dos seus produtos. Intentan conformar un proxecto diferenciado, un proxecto moderno, un proxecto que de alguna forma se está a reinventar, non? Dende o coñecemento dos propios adegueiros, intentando modernizarse, por lo tanto actualizarse no contexto actual dun sector pois cada vez máis exixente, un sector cada vez máis competitivo, non? Nos vindeiros meses este proxecto continuará evolucionando. De feito, a Adega estrea imaxe corporativa e próximamente comezará a reformar as súas instalacións en Meis. Vamos a cambiar a pel a Adega pouco a pouco durante 1 ou 2 anos, porque todo temos que facer con sentidiño e con noso esforzo, e iso é o que queremos transmitir. E despois temos proyectado facer o que vai a ser un proxecto de enoturismo que quere ser unha experiencia de vivir o medio do rural do século XXI con calidade. Na actualidade, Terras de Azorei produce 3 marcas de viño da denominación de orixe Rías Baixas e exporta a preto de 15 países, tanto dentro como fora de Europa, un camiño que queren seguir percorrendo.